As xornadas de folclore volven un ano máis á provincia nun dos eventos máis esperados do verán cultural ourensán. Nesta 39 edición contan coa participación de 6 agrupacións folclóricas procedentes de Colombia, México, Panamá, Serbia, Senegal e Taiwán. Cada ano unha media aproximada de 25.000 espectadores desfrutan deste evento grazas ao seu carácter itinerante pola provincia. Cada noite, dende o pasado día 12 de agosto, haberán 2 espectáculos en 2 vilas diferentes da provincia. Como só temos 10 días, é necesario duplicar espectáculos. Hai días, a maioría dos días, hai 2 espectáculos simultáneos, excepto o día de Ourense e o día que se clausura en Ribadavia. Eses 2 días actúan os 6 grupos. Os outros días, en cada localidade, actúan 3 grupos en cada localidade. E vos vou explicar a mecánica que é moi sinxela. Cada grupo fai 2 pases, cada grupo trai 2 tipos de folclore distinto do seu, non? É dicir, pero variado. Por exemplo, o grupo de México trai un espectáculo de danzas precolombinas e trai un espectáculo de danzas dos distintos estados de México. Entón, o grupo de México fai 2 pases. Por poñer un exemplo, o grupo de Colombia. O grupo de Colombia trai un espectáculo de danzas afrocolombianas e outras de, digamos, de colombiano-hispánicas, es decir, de herencia española, de herencia que recibiron dos españoles. E así, cada espectador ten a oportunidade de cualquier parte da provincia con un desplazamento mínimo, a mellor de 10 ou 15 minutos en coche, se non o ten ao lado da súa casa, de ver un espectáculo de garantía, un espectáculo de gran calidade, con todas as condicións como se estuvese nun teatro, aínda que vai a ser ao aire libre. O Carballiño recibirá este espectáculo este próximo sábado, día 17. Actuarán na Praza Maior dende as 10:30 da noite os grupos de Panamá, Senegal e México. Para este municipio é unha das actividades con máis público da programación estival, ao ser un punto turístico de gran afluencia nestas datas. Bueno, as xornadas de folclore son importantísimas tamén para a Vila do Carballiño, xa forman parte do calendario cultural. Para nós é unha oportunidade tamén de poder coñecer outras culturas a través destas xornadas. Vemos como noutros anos viñeron representantes de moitísimos países. Este ano toca México, Panamá e Senegal, 2 de América e 1 de África, onde sempre a parte do aspecto musical tamén está o da danza, que tamén é importante. Eu penso que a xente é unha grata sorpresa poder disfrutar e compartir outras culturas aquí nunha vila tan propensa a acoller inmigrantes e a enviar emigrantes, pois é que contan con moitísimo retorno na nosa vila. Polo tanto, pois eu penso que para nós é unha boa oportunidade, aparte nunhas datas que no Carballiño hai moita xente, o 17 de agosto, e que ven un pouco pois a completar pois ese calendario, como dicía, cultural e de ocio turístico que tan importante é para a nosa vila.